Vale, bos días. Vamos a empezar coas noticias, vale. Vamos a empezar con feminismo, como se sabedes, ahora ponemos ao principio e ao final, vale. Vamos a tocar sempre estes temas, tanto ao principio como ao final do capítulo. Vale, vamos. 17 anos de delitos sexuais contra nenas da súa familia. Piden a un home de 42 anos, 42 anos de cárcel por abusos sexuais, violacións ás fillas da súa parella e a súa sobrinha, aproveitando a convivencia familiar. 17 anos, que o home pois exerceu violencia contra as súas familiares. Vale, Andrea, supervivente, 5 anos prostituída e 9 como testigo protexida. Sen a lei abolicionista integral, todo o proceso para facer xustiza cae na denuncia das víctimas. Mulleres moi vulnerables entre mafias que as amenazan a elas e as súas familias. O sea, o que nos ven dicindo é que todo o proceso para facer xustiza cae na denuncia das víctimas. Como que no momento no que cae a denuncia da víctima neste caso, pois poden ser que se saen coa súa. Mulleres moi vulnerables ante mafias que as amenazan a eles. 23 anos de cárcel para Richard Fermín Pérez, o home que asesinou a súa parella de 45 puñaladas en Villaverde, en Madrid. O feminicida de Miguela xa había golpeado a ela, tiñalle medo e quería romper a relación. Deixou a 3 fillos orfos e nunha situación moi vulnerable. Pois aquí miramos como ao final pois acaban saíndose coa súa, vale? Ela mesma dicía que tiña medo e ao final pois non lle tocou. Ao final pois acabou matando. Detido un depredador sexual con máis de 200 dispositivos con imaxes pederastas de polo menos 20 menores, con idades dende os 8 anos. Facíase pasar por un menor chamado Xuan para gañarse a confianza das víctimas especialmente vulnerables. O feminicidio de Ana, de 44 anos, Mairena del Aljarafe, Sevilla, apuñalada pola súa parella. Hemos registrado 45 feminicidios e outros asesinatos de mulleres e nenas en España no que vai de 2026. O fillo menor da víctima presenciou o crimen e saiu da casa para pedir axuda. Alerta feminicidio. Un home asesina a súa parella a puñaladas. Foi o fillo menor da víctima duns 12 ou 13 anos o que pediu axuda. O neno baixou a calle dicindo que o seu papá estaba apuñalando a súa mamá. E que isto pasa dun momento a outro, vale? Ten que haber unha serie de alertas no que pasa a estar protexida a víctima e en vigilancia o home, precisamente porque podemos ver que en seguida pois xíraselles, vale? Unha ONG británica se acumula 7,6 millones dun fondo en Jersey ligado a Sean Carroll. O diñeiro procede dunha fortuna oculta de 15 millóns de euros que o rei emérito mantivo fora de España dende 1995 e cuyo origen sigue sin aclararse. A monarquía outra vez mirando hacia Jersey. Outra vez Juan Carlos, outra vez unha fortuna escondida, outra vez unha estrutura financiera e unha isla opaca, outra vez millóns circulando por bancos, trusts, paraísos fiscais, administradores, intermediarios e amistades de confianza. E outra vez a mesma pregunta flotando sobre a democracia española. Canto diñeiro tivo fora o anterior xefe do Estado de onde saiu e por que durante décadas ninguén foi capaz e nadie quiso abrir de todo a caixa negra. O cuenta o país de JRM 2004 Trust, un instrumento financiero creado a principios de siglos de Jersey e vinculado ao rei emérito. Entregou 2 novos donativos que suman 3 millóns de libras e uns 3,5 millóns de euros ao British Council Refuge, unha organización británica de axuda a refugiados políticos. Con esas novas entregas, a ONG acumula xa 6,6 millóns de libras e 17,6 millóns de euros procedentes dese fondo. Diñeiro que naceu na sombra, que se moveu por territorios de baixa transparencia, que nunca foi declarado a Hacienda e que durante anos estivo asociado ao entonces xefe do Estado español. Acaba ahora financiando unha entidade benéfica británica, refugiados políticos, caridad, antisocial, a atención social e a saída limpia, pero unha historia sucia, moi sucia. Unha fortuna oculta desde 1995. O núcleo do caso é unha fortuna de 15 millóns de euros. O seu orixen, según a investigación, sigue sendo un enigma. Non estamos falando dunha conta menor nin de un despiste
administrativo. Falamos de diñeiro mantenido oculto dende 1995 nas Islas Vírgenes Británicas e Jersey, coa axuda de Manuel do Prado e Colón de Carvajal, o administrador que manexou boa parte da fortuna exterior de Juan Carlos I durante o seu reinado. En 2004, o entonces xefe do Estado decidiu trasladar a titularidade deste diñeiro a Xoaquín Romero Maura, banqueiro na City Londres, historiador, profesor en Oxford e colaborador cercano do Prado. Obviamente recorda demasiado a outro episodio xa coñecido, donación de 65 millóns de euros a Corina Larsen en 2012, diñeiro que Juan Carlos I había recibido en 2008 do Ministerio de Finanzas de Arabia Saudí e que se ocultaba nunha fundación panameña con conta no Banco de Ginebrino, el Gonet. Non era un caso aislado, era un patrón, fondos fora, fundacións fora, trust fora, bancos fora, España, mentras tanto pagando a festa simbólica dunha monarquía vendida como exemplar, austera, constitucional, casi familiar, o conto de sempre, o decorado de sempre e detrás contas en paraísos fiscais. Sería embarazoso para as monarquías. Según as actas de incumplimento dos 12 bancos polos que circulou a fortuna dende 2004, Romero Maura explicou aos responsables bancarios de Juan Carlos I que había entregado ese diñeiro en agradecemento polos seus servicios porque tiña que se coñecera a súa existencia, temía concretamente que dañara a reputación da monarquía, e aí está todo. Non era un problema de legalidade, nin ética pública ou de rendición de contas. O problema era unha reputación, a fachada, a foto. Bueno, pois descubren outro fondo, vale? Outro fondo no que Juan Carlos, cando exercía, pois acabou dando golpes, levou mordidas, etcétera, etcétera, vale? El facía trámites por detrás, pois con todo, vale? Por eso que a mí non me extrañaría pois que saíse nos papeles Epstein e que o estén encubrindo mismamente pois co Papa, vale? A Iglesia Católica algo ten que haber, vale? O goberno anuncia que regulará o alquiler das habitacións de temporada e subirá o IVA a pisos turísticos. Despois, titulares: Diego Fuoli no Hormigueiro, un soño fascista. O que subiuse no palco a gritar, vale? Sheinbaum, Lula, Orsi e Arévalo frente á ultradereita. América Latina non está ben. Venezuela entre escombros e petróleo. Os terremotos destapan as miserias dos estados. Venezuela baixo os escombros, 1450 mortos e unha reconstrucción que non pode convertirse en negocio. Vamos cos vídeos. Vale, este xa miramos onte, pero vamos a mirar, vale? Obviamente ven moi a conto. Fala desa cúpula, vale, que vive totalmente desentendida dos problemas reais das persoas, dos problemas reais que acontecen neste mundo precisamente por culpa deles, e que se creen que son superiores e siguen exercendo violencia desde esa posición, vale? In 1997, I was raped by Harvey Weinstein here at Cannes. Cuando Asia Argento subió al escenario del Festival de Cannes en 2018 y dijo que en 1997 fue violada allí por Harvey Weinstein, no estaba contando solo su historia, estaba señalando un ecosistema. Y lo más devastador no fue la confesión, fue lo que implicaba. Muchos lo sabían. Porque no es un nombre, es una estructura. Es Harvey Weinstein, es Roman Polanski, es Armie Hammer, es Kevin Spacey, es Bill Cosby. La industria del cine construye relatos sobre héroes y villanos, pero durante años protegió a los suyos aunque fueran depredadores. No son manzanas podridas, son hombres protegidos por contratos, fortunas y despacho. El patrón no es el escándalo, es la impunidad. No es el deseo, es el poder. Y cuando una industria sabe y calla, se convierte en cómplice. And even tonight, sitting among you, there are those who still have to be held accountable for their conduct against women. You know who you are, but most importantly, we know who you are. And we're not going to allow you to get away with it any longer. Que se investigue todo, que se escuche a todas, que no quede ni un depredador protegido por una cámara, una estatuilla o una ovación. Bueno, xa miráramos onte, vale, pero sempre está ben volver a recordar este tipo de vídeos, vale? A mí pareceme moi importante todo isto.
parece moi importante porque estamos vivindo un momento, vale, que é algo pois que prácticamente todo o mundo sabía, vale. Esta clase, os millonarios, esta clase, bueno, que se pensan que están por riba dos demais, vale, viven unhas vidas pois que non están acordes e non están nas posibilidades de todo o mundo, vale. Pois o que podemos ver é que nesa intimidade que eles teñen, pois tenden a montar unha serie de festas, unha serie de rituais, vale, que teñen eles, e que obviamente isto vulnera todos os dereitos, e que precisamente por ter esta capacidade para influenciar no poder judicial e no poder político, pois ao final acaban intentando saírse coa súa. Este é o gran problema, vale? Non só que estamos vivindo nun mundo que vivimos no que estamos totalmente desprovistos ou que ni siquiera miramos a realidade que nos rodea, vale? Intentamos vivir a nosa vida cando obviamente a realidade nos pide involucrarnos, vale? A propia realidade nos pide que temos que tomar cartas no asunto, que temos que actuar da maneira que sexa posible, precisamente para que os nosos fillos no futuro, cando nazan nun mundo moito máis seguro, no que non sexan pois a man de obra duns poucos, vale? Que non sexamos todos pois obviamente esclavos, vale? Duns esclavistas que teñen o control de todo, e que aínda por riba son pois pedófilos, violadores, que montan unha serie de orgías, vale? E despois pois un montón de cosas, vale, de cousas pois que obviamente non se poden demostrar, porque entendo que ese tipo de cousas intentarán leválo da forma máis discreta, pero que hai indicios de que cando o río suena a auga leva, pois pode ser, vale, algo sinceramente esas son moitas cousas, como mirábamos onte, moitas declaracións de xente pois que participou nese tipo de cousas e que se relaciona con canibalismo e cousas destas, vale? Non podemos afirmarlo, non temos probas e non sabemos, sinceramente eu non sei ata que aterme, vale? Porque a xente moitas veces tamén inventa a gran marabunta esta ignorante é moi manipulable e pode ser que sexa incluso, vale, un modo de que sexa isto un modo tamén de distraer a atención da realidade e de que non se sepa, como dicía pois Agatha de Rodinger, vale, que non se sepa distinguir, vale, que non se sepa pois que é verdad, que non é verdad, e que haya pois todo ese entramado aí mezclado, vale, porque sinceramente é bastante hardcore pensar que están a comer. E como eso moitas cousas, vale, que non sabemos, que sinceramente cada vez que se abre unha porta e nos mostra a realidade de aí dentro, pois o que hai é abuso de poder, tráfico de influencias, pederastia, utilizar o seu poder para intentar para seguir impoñéndose aos demais, vale, incluso pois a vidas de menores. Unha das preguntas máis importantes tamén era como conseguían, o sea, como facía este home para meter a todas esas menores na súa casa, vale, porque mirábamos que moitas eran nenas e obviamente esa xente pois ten que ter unha serie de familia, non creo que a familia por cartos venda aos seus fillos, por tanto é que é unha barbaridade todo o que se pode demostrar aquí, todo o que está aí detrás, en fin, vamos co seguinte. Ce qui veut dire que nous devons donner à chaque femme un emploi. Nous devons donner à chaque femme le moyen de gagner honnêtement et dignement sa vie. En 1984, un presidente africano obligó a los hombres a ir al mercado y cocinar el 8 de marzo. No era una broma, era una revolución. Thomas Sankara era presidente de Burkina Faso, revolucionario, anticolonialista, feminista. En los años 80, mientras muchos líderes hablaban de tradición, él hablaba de igualdad. Thomas Sankara decretó que el Día Internacional de la Mujer fuera festivo y pidió a los hombres que hicieran la compra, que cocinaran, que asumieran por un día el trabajo invisible de sus esposas. Sankara lo tenía claro, la revolución y la liberación de la mujer van juntas. Sin igualdad no hay transformación social, y la igualdad no se predica, se practica. Fue el primero en dar ejemplo. En las ciudades muchos siguieron la iniciativa, en los pueblos hubo resistencia, cambiar los roles, aunque fuera por un día, parecía demasiado. Sankara no quería un gesto simbólico, quería romper los estereotipos, que los hombres harían su parte no solo el 8 de marzo, también el resto del año. No era folclore, era pedagogía política. Sankara estaba en sintonía con la Convención de la ONU contra la discriminación hacia la mujer, pero fue más lejos. No todos repitieron la experiencia, pero muchos entendieron algo esencial: el trabajo doméstico es trabajo.
Sankara fue asesinado en 1987, pero dejó una verdad que sigue vigente. La revolución no se hace sin las mujeres. Esto muestra una parte bastante difícil de ver, ¿vale? Es difícil de ver, ¿vale? A día de hoy este tipo de discursos, sin ser tanto en países racializados que obviamente estén en índices de pobreza, que ainda por riba teñan unha serie de religións, unha serie de violencia cultural que os obligue a ter as mulleres sumisas aos homes, por eso é tan sorprendente, vale? Pero é difícil miralo e escoitalo na nosa sociedade en boca de calqueira, vale? Xa non estamos a falar pois en postos de representación, senón na propia sociedade, en medio da xente, vale? Que por eso sorprende tanto, vale? Por eso é tan digno pois de rememorar e de darlle un espazo para intentar o poñelo como exemplo, vale? Poñelo como exemplo de chegar ao poder e de poñelo pois ao servicio da xente. Isto, sinceramente, o que mostra é unha gran capacidade intelectual, non é esa opinión cerrada, vale? Machista que é reciclada xeneración tras xeneración nese tipo de países que é imposta pola violencia, senón que todo o contrario, vale? Busca eliminar a violencia, busca pois unha igualdade. Isto pois mostra unha capacidade intelectual moito máis alta que a gran maioría das persoas pois que o fixeron antes, que o fan agora en moitos sitios, vale? Que non son capaces de ver máis alá de todo eso, que non teñen pensamento propio, senón que todo é imposto, vale? Todo é reciclado, xeneración tras xeneración, nos van impoñendo esa serie de normas e non hai quen as arrebata, vale? Quen lles quite da cabeza, porque eles pensan que eso é así e que forma parte da cultura. Ese é o gran problema, vale? Confundir cultura con violencia cultural, intelixencia con violencia e educación con violencia educativa, ¿vale? Vamos ahora con el siguiente vídeo. Mayim Bialik, la actriz de Blossom, la de The Big Bang Theory, la que hacía de científica brillante, racional y empática, pues fuera de la ficción la cosa cambia bastante. When October 7th happened, it just magnified, and it was actually Sacha Baron Cohen who said, "We're about to see the largest campaign of anti-Semitism we've ever seen in history." That's what happened. I was afraid, like a lot of public Jews were afraid. I didn't know what I was going to find when I opened the gate to my house. Many of us wondered, am I next? I had people approach me wearing Zionism is racism shirts in a parking lot not far from here at my favorite vegan joint with my children. And the thought occurred to me, what are my kids about to witness? What is happening? That's terrifying. We don't approach people in public parking lots, right? Ya ves, lo de siempre. Antisemitismo como excusa para todo, usado como chaleco antibalas para no hablar del genocidio en Gaza. Es simplemente obsceno. Cuando el miedo inventado lo cuenta una celebridad israelí, el mundo libre escucha aterrado. I had people approach me wearing Zionism is racism shirts in a parking lot not far from here at my favorite vegan joint. What is happening? That's terrifying. Pero cuando el miedo real lo vive un niño palestino, ese mismo mundo le pregunta primero si ha condenado a Hamás. Es el racismo moral de nuestro tiempo. Mayim Bialik puede hablar de antisemitismo si quiere, pero lo que no puede es pretender que esa palabra borre la ocupación, el apartheid, los bombardeos y el exterminio de un pueblo. Criticar a Israel no es odiar a los judíos. Denunciar un genocidio no es antisemitismo. Lo explicamos por enésima vez. Antisemitismo es atacar a alguien por ser judío. Antisionismo es rechazar una ideología colonial que convierte a Palestina en objetivo y al genocidio en herramienta. Y lo más repugnante de todo es ver a famosos envueltos en lenguaje de trauma, sensibilidad y derechos humanos mientras niegan la humanidad más básica. Porque en la ficción puedes interpretar a una genia, pero en la vida real eres una mierda así de gorda. Eso é algo moi importante tamén, vale? Moitos actores, pois moitas veces non son capaces, ni siquiera as persoas, vale? De sacalos dese papel. E obviamente, pois, o ser actor tamén implica meterse moito no papel hasta un punto, pois, que eles acaban considerándose parte del, vale? De eso se trata tamén, por eso son capaces de transmitir todo eso a pantalla, pero eso ao final acaba pasando factura. O que está pasando aquí é precisamente un problema primermundista, pero xa non só primermundista, senón elitista, vale? Porque podemos ver que esta persoa
pois xa pertence a unha élite que xa non é unha clase social obreira, traballadora, nin siquiera a clase media, seguramente é esa clase media alta, clase alta, vale? Está vindo aquí obviamente ninguén está dicindo pois que ao final este tipo de actos que son violencia pois danlle, vale? Esa justificación de que o vayan a atacar a un aparcadoiro cunha camiseta que non sei que, e obviamente pois eso mete medo a calqueira, vale? Porque e sobre todo indo cos teus fillos, eso non é nada que se poida defender. O que non pode facelo é utilizalo como excusa e como escudo, vale? Como din eles, como chaleco antibala, precisamente para intentar blanquear todo o que está pasando en Gaza, porque estamos mirando que o que está pasando en Gaza é un xenocidio, se está levando a cabo unha limpieza étnica e non se pode blanquear este tipo de posición de ninguna maneira, vale? Eso é o principal de todo. O principal de todo é tomar acto en parar o xenocidio, en visibilizar, en que Israel rinda contas para que isto non volva a pasar, que haya unha reparación dos danos dentro do propio Estado terrorista, vale? Do propio Estado terrorista e xenocida, precisamente para reparar toda esta violencia epistémica que se negaron, vale? E xa non só a epistémica, senón toda esta violencia física e todas estas vidas e todo isto que non hai forma de volver a recuperalo, vale? Isto sí que non ten perdón. De feito, este é o gran problema, vale? Cando na propia sociedade o que se lle dá máis importancia é os cartos, o estatus social, vale? O codearse con este tipo de xente, pois se conforma parte deste 1% que avala este tipo de pensamentos, estamos lle quitando, non estamos sendo conscientes de que é o que máis valor ten nesta sociedade. Ten tanto valor, pois que obviamente non se lle pode poñer, vale? Creo que o primeiro de todo é o planeta, vale? Porque o planeta ten que ser a casa o hábitat, vale? De todos nós e de todas as generacións que van vir. Precisamente por eso é máis importante o propio planeta que nós mesmos, porque non é noso, en parte noso, que tamén, pero é algo que lle temos que deixar os que van a vir tamén, vale? Teñen que vir moitas e moitas generacións por detrás nosa, e ese, polo tanto, implica unha responsabilidade moi grande para deixar o planeta non solo mellor, non só como o encontramos, senón moito mellor, vale? E iso é algo que non está facendo. Non se está facendo porque se lle dá máis importancia aos cartos e ao sistema económico, a industria, vale? O modelo industrial, que o propio planeta. Cando, obviamente, se empezamos con prioridades, pois habría que reducir significativamente este tipo de comercio, vale? Despois está o seguinte, vale? O seguinte, creo que é indiscutible, é a vida humana, vale? A vida humana é o tempo de cada un de nós, vale? Cada un de nós, pois ten unha pequena porción de tempo, vale? Unha vez nace, que se lle dá precisamente o vir a vida, e que cada un vai a desarrollalo, pois, como el quere, vale? Como el quere, ou dentro este sistema capitalista o que fai limitar, vale? Os cartos pois limitan a liberdade, vale? Coaccionan a liberdade dos cartos. Por lo tanto, unha persoa ao final tense que desenvolver pois dentro destes medios que se lle foron postos na súa man, vale? Que se lle foron postos diante. Por lo tanto, de aí, vamos a esperar que pase o burro, vale? Por lo tanto, de aí que non se este valorando como se ten que valorar pois as vidas humanas, vale? Precisamente por eso esta xente non lle dá o mesmo valor humán a unha vida humana que ten diante que a deles mismos. Precisamente por eso a poboación israelí, infundada por este delirio religioso, pois dalles a entender que son un pobo superior, que eles teñen dereito a conseguilo, etcétera, etcétera, vale? Cando ninguén pois houbera posto en dúbida, vale, o dereito a existir do semitismo se obviamente o fixeran como había que facelo, vale? Non o impuxeran mediante a violencia. Obviamente vai quedar en dúbida e vai ser recordado como un país xenocida, vale? Que obviamente foi capaz de facer isto cunha sonrisa na cara, como está facendo Netanyahu, vale? Netanyahu está levando a cabo todo este xenocidio, quedouselle corto de Gaza, foi a polo do Líbano, e sempre cunha sonrisa na cara, vale? E isto é o que non cuadra, vale? O que nos dá a entender pois que aquí hai un grado de psicopatía moi alto, que as institucións están ocupadas por personas que non están capacitadas, que non entenden cal é a función destas institucións públicas, vale? Este é o principal problema. Pero obviamente se valoramos
vale? Se valoramos por importancia, vale? Precisamente por eso as cousas, vale? O tempo que se lle foi dado a cada un de nós, o tempo que se lle foi dado pois o planeta, vale? No que desarrollouse a vida, pois obviamente temos que cuidar moitísimo máis e ten máis importancia que a min, máis importancia que fulanito, que menganito, o propio planeta, vale? Protexelo, cuidalo, deixalo mellor do que estaba, e despois a vida humana o segundo, vale? O segundo máis importante. E por suposto, obviamente, non ten sentido coidar o planeta e deixar de lado as vidas humanas e que vivan nunha condición que ni sequera poden existir, vale? Que non hai comida, que non hai... Precisamente por eso é tan importante coidar o planeta primeiro, pero sempre tendo en conta o segundo punto, vale? Non deixar de lado, pois que obviamente o segundo é a prioridade é que se poida desarrollar a vida humana desta forma, vale? No planeta, e que non vale con que o sur global este sendo explotado e abandonado, vale? Porque podemos ver dende esta... Bueno, dende este movimento, vale? Dende este golpe de estado que sufriu Venezuela, que o tomou Estados Unidos, podemos ver como pasa a estar medio en posesión de Estados Unidos. A raíz desto, pois casi acaba alcanzando unha posición que lle dá certa importancia máis do que tería pois calquer país que hubiera sufrido isto, calquer catástrofe nuclear, vale? Como se fose pois casi do primer mundo, porque obviamente ahora mismo pertence aos Estados Unidos Venezuela. Precisamente por eso estamos vendo toda esta campaña de movilización, pero non hai que acordarse de que hubo un ciclón, de que hubo un tornado este inverno que se chamou Melissa, creo que foi, devastou, non sei se foi Haití ou quen fora, vale? Pero obviamente non tivo nin a mitad de importancia e repercusión mediática que merecía. Non nos olvidemos que se está a levar a cabo un xenocidio en Sudán, vale? Que os medios de comunicación non o mencionan ningún día. Este tipo de cousas pasa porque estamos a darlle máis valor e máis importancia aos cartos e a certas transaccións económicas que as vidas de moitas persoas, vale? Se o pensamos, pois vale o mesmo a nosa vida que a dunha persoa que está morrendo en África de fame. De feito, pois nós temos a posibilidade de poder axudar en todo isto, vale? Por eso é tan grave todo isto. O que non se pode comprar ao que viña isto é que non hai quen defenda todo isto, vale? Obviamente non se vai a poder defender a tesitura de ninguén, vale? Que vaya a atacar cando está cos seus fillos a alguén saindo do coche, vale? Porque unha persoa en sí, bueno, obviamente esta persoa está defendendo abertamente o Estado de Israel, está defendendo abertamente o réximen israelí, vale? Pero eso é algo precisamente para facerlle un tipo de boicot, pero non nunca pois obviamente atacala coas súas fillas nun aparcamento, vale? Pero quitando esto, obviamente non ten forma de justificar o xenocidio que se está levando a cabo, porque foron destruídos as casas e os fogares de miles, de centos de miles de palestinos, vale? Xa levan 73.000 víctimas desde que empezou todo isto, moitos deles a mínimo 20.000 nenos e casi todos civis, vale? Por lo tanto, isto, por moito que ti queras falar de un movimento antisemita, non é un movimento antisemita, vale? Se está a falar dun xenocidio, se está a falar de que isto é ilegal e de que é algo parecido de Schindler, que ti te queras posicionar deste lado e seguir defendendo un estado xenocida, pois é cousa dela, vale? Pero obviamente hai unha serie de valores. Esta xente vive totalmente ofuscada e apartada da sociedade que ni sequera lle dá importancia, lle dá valor, vale? A vida humana cando non é así, cando todas as vidas pois son iguales, vale? Teñen exactamente o mesmo valor. Vale, vamos coa prensa nacional. O goberno anuncia que regulará o alquiler de habitacións e temporada e subirá o IVA aos pisos turísticos. Disminuye a 138 o número de españoles desaparecidos en Venezuela sen aumentar a cifra de 17 mortos. O goberno buscará un gran acordo, pero que a min isto parece moi racista, sinceramente. Sí, a min estamos a mirar a televisión española, pero estamos a mirar toda a catástrofe que está pasando en Venezuela, sinceramente. Pode haber xente que este preocupada
polos seus familiares ali, a min pareceme normal, pero é que eu non entendo por que o titular ten que ser os 138 en vez dos 1450 persoas, porque podemos ver o que aparece en pequeno ou o que aparece en grande. Eu, sinceramente, a min isto pareceme racismo e non o entendo. Pero bueno, como eso moitas outras cousas deste tipo de xente, pois que obviamente se cree que está aquí e que vai ensinar moitas cousas, que non ten nada que aprender, etcétera, etcétera, e despois, pois, obviamente, acaban levando leccións por todos lados, vale? Moncloa volve a subir o IVA da gasolina ao 21%, solo aplicará unha rebaixa de 15 céntimos que irá baixando e desaparece en outubro. Estas son as axudas sociais que creo que iban a tomar. A secretaria de Zapatero se acolle ao seu dereito a non declarar na comisión SEPI do Senado por estar imputada. A Lei de Nacionalidade Saharaui recorda que a descolonización non se resolve nun solo acto, tamén se construye con dereitos, reparación e protección para un pobo obligado a vivir entre o exilio, a ocupación e a diáspora. Resumen semana: nacionalidade saharaui, militarización e descolonización pendente. A semana que volveu a ordenar o mapa do Sáhara Occidental. Pois, como sempre, vale, quedamos á espera, pois unha de que se aprobe esa lei que deixa os apátridas de lado, porque afecta casi exclusivamente o saharaui. Teño que acordarme de presentar a proposta, vale? Porque está feita e só me queda presentala. A ver se esta mañán a presento, porque aparte é de anticorrupción, vale? Que estamos mirando precisamente como afecta a estes métodos. Vale, as pulgas invaden as tendas de Gaza. Unha guerra oculta agrava o sufrimento dos desplazados. Pois como non, vale, coa chegada do calor, pois súmanlle máis. Xa era pouco que estaban pasando, xa tiñan destrozadas as súas casas, agora súmase que o que lles queda pois está infestado de pulgas. Especial Alacam para Seja. A prevención continúa, a ocupación elevando o chamado a oración de Brahimi requere unha estrategia de loita para enfrentar perigo. O Oriente Próximo está en ruínas, quen o vai a reconstruir. Un tiroteo en Alemania deixa 5 mortos. Nigerianos regresan a casa despois de huir dos ataques xenófobos en Sudáfrica. Os nigerianos regresan a casa despois de enfrentar unha ola de violencia xenófoba en Sudáfrica. Israel provoca unha gran explosión no sur do Líbano. Ataques de tit for tat en Estados Unidos e Irán parecen haber terminado. A Corte Suprema se acerca ao final do seu mandato con casos trascendentais sobre o poder de Trump para ser decidido. Rescatan en Venezuela unha muller tras 76 horas baixo os escombros. Rescatan a un bebé entre os escombros días despois do terremoto en Venezuela. Sí, claro, a medida que vai pasando o tempo, pois redúcese a posibilidade de encontrar a alguén, vale? Xa só se está ferido ou o que sexa, se por o que sexa pois acabou ben ou non sufriu danos graves, pois pode ser que aínda aguante, vale? Pero empeza a ser cada vez máis difícil e todas esas persoas pois que están desaparecidas vai sendo máis difícil atopalas con. Por que resistirse a Trump a galvanizado os demócratas negros a medida que se acercan as eleccións e alta participación primaria entre os votantes negros no sur ha despertado a esperanza de vitorias molestas na rexión. O goberno de Venezuela é acusado de politizar a axuda tras os terremotos. Os críticos din que a presidenta interina do país está intentando sacar partido da traxedia para o seu beneficio político. Os seus seguidores acusan a oposición de facer unha réplica de 4,2 sacude a zona devastada de Venezuela sen causar daño, que sigue en movimento, vale? Nada, hasta aquí, vale? Condenado a 17 anos de prisión por golpear, violar e amenazar a súa parella mentras as fillas da víctima estaban na vivenda. A maior delas, con 16, alertou a policía para pedir auxilio para a súa morte. Pois isto polo menos son boas noticias. 17 anos xa empezan a ser condeas que son bastante razonables para este tipo de violencia que exercen, vale? Porque son persoas perigosas que se non pasan pois un largo tempo aí dentro pois non van a aprender a lección e precisamente é o non querer volver, vale? O pasar tanto tempo aí dentro que non queran volver despois e que sexa algo disuasorio cometer a calquer tipo de que se leve a vida de alguén por diante antes de ter que volver para dentro, vale? Por lo tanto, que dicir de todo isto? Bueno, pois noticias que siguen sin sacar cousas importantes á luz. Miramos como na prensa nacional non se comenta absolutamente nada do brote de ébola. Miramos como sigue sin importar conflictos como o de Sudán, a pesar de ser a crisis humanitaria, a chamada crisis humanitaria máis grave do mundo ahora mismo, este tipo de cousas. Pero en cambio, cando se dan terremotos que nos, dentro do que cabe, nos afectan directamente,
pois aí salen todos, vale, como a querer facerse os serios, cando en realidade, pois, hai moitos motivos para non facer política con isto, senón que facelo porque as vidas importan e non queremos que ninguén sufra, vale? Precisamente ese é un requisito fundamental a hora de que calquer persoa queira acceder a este tipo de postos, vale? O ter, pois, o saber cales son as cousas, e aínda que teña, pois, intencións persoais por detrás ou opinións persoais por detrás que entren en conflicto con ter que cuidar a xente, como é o meu caso, eu podedes mirar, pois, que o contido non está para nada manchado coa miña opinión persoal, porque podo poñer a man no lume con isto, porque eu se tivera que dar a miña opinión persoal, pois creo que non queda pásalo con cabeza, pero se trata precisamente de eso, vale? De saber distinguir, de saber que é o importante e aprender a valorar as cousas. Por eso hai que ir para atrás, vale? Por eso a min gustame tanto a filosofía griega, vale? Porque o que fai a filosofía griega é ensinarnos cales eran as bases dese pensamento, porque están construídas as cousas como están construídas, vale? Moitas veces pois nos creemos que estamos hiperavanzados en comparación coa cultura griega, pero non sabemos ir para atrás e empezar a mirar por que se fixeron as cousas que se facían, todo isto, como se propoñían este tipo de cousas. Non nos olvidemos que a democracia nace en Grecia, vale? Nace en Atenas, e iso é precisamente o que nos fai ter que ir ali para ver como eles tiñan pensado todo isto e cal era a súa opinión, vale? A súa opinión sobre todo, a felicidade e todo isto, porque obviamente os filósofos decían pois que a propia felicidade era a razón da existencia, vale? De cada un de nós, pero esta felicidade, por exemplo, para Aristóteles, que a mí é a que máis me parece que se acerca, ainda que todos teñen algo que dan no clavo, todo nace dun pensamento e acaba a dar como consecuencia cada unha súa, vale? Pero, por exemplo, o de facer o ben, vale? O de dedicar unha vida a facer o ben vai totalmente en contra a como se está aplicando a política a día 12, vale? A política a día 12 xenera desigualdade, xenera clases sociais, entre elas traballadoras, e hai unha clase social que obviamente ten que levantar co seu corpo pois a industria inteira, mentras tanto pois hai outros que están sentados, e aínda así pois sigue habendo unha diferencia abismal das condicións de traballo, da remuneración, da cotización, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto non está para nada valorado, senón que sigue sendo ser clase obreira, traballar nun posto de clase obreira sigue estando pois mal visto como aquén que non é decente, ou que haber estudiado, porque haber estudiado pois implica que podes acceder a outro tipo de traballos, pero que isto tamén implica pois que estás discriminando este tipo de traballos, cando debería ser pois máis ou menos tamén elegible, vale? Obviamente non poñer o corpo, pero sí non deixar de valorar tampouco esta forma de traballo, vale? Porque obviamente o traballo como tal, o traballo físico, o traballo da clase obreira é tan importante que ten que estar remunerado case tan ben pois como a das persoas que se creen que están por riba por haber estudado, vale? Porque non lles dá absolutamente ninguna capacidade a máis, o único que poden facer é xestionar, vale? En vez de traballar, por así decirlo, físicamente. Isto é algo importante, isto é algo que non se entende, a política non entende isto, non quere tocar os empresarios, está totalmente do lado dos empresarios, e podemos mirar pois como todos os políticos defenden unha industria empresarial que o que fai é crear clases sociais, e ainda por riba de crear estas clases sociais, as discrimina, vale? As discrimina, pero tamén verbalmente, como aquén que obviamente pois non son tan dignas como as outras, vale? Unha cousa é o que eu me refiro moitas veces como tal, pero eu o dixen claramente, o digo abertamente, eu antes que esclavista son esclavo, vale? Moitas veces non nos damos conta, pero estamos aceptando certo contrato social, vale, que nos deixa denigrados xa de por sí, e de que a xente non valora absolutamente nada pois certos traballos. En fin, vamos a deixalo aquí, non quero seguir porque obviamente cada un vai tomar as súas propias conclusións, pero creo que queda bastante ben dito, vale? Eu son responsable do que digo aquí, do que entendan os demais non. E nada, falamos mañán, facemos o seguinte capítulo. Vin que tiña unhas cantas visitas ao do caso Epstein. Se chegades hasta aquí ou se vos interesa e tal, pois moitas gracias por miralo.
nada, a verdade que quedou bastante completo, vale? Pero quedou bastante completo por haberme apoyado en toda esa xente pois que traballou, vale? En recabar toda esa información e facer pois todos esos vídeos que deixan claramente exposta cal é a realidade de todo isto, vale? De como pois se está tapando todos estes casos por tráfico de influencias, vale? Porque se está tapando que toda esta xente acabe na cárcel por tráfico de influencias. E nada, o deixamos aquí por hoxe, vale? Concienciarnos en violencia machista, eso é moi importante. Podemos ver que salva vidas, vale? Pois denunciar, concienciar os nenos, axudar os nenos de que salva vidas, eso é o importante. E pouco máis, vale? Que pasedes